Yo creo que están todos. Si no están todos, cambiamos. Además, bonito esto de facelo electrónicamente. vaya bon papel, alcalde, con que estamos firmando. Son os convenios importantes. Home, claro, non é un papel calqueira, É máis feo, non queda máis frío, non? De eucalipto glóbulos. Conste que arrima que vai non vai haber máis remedio. Non porque non nos pasa a corrente nin nada. Ou pode ser de níteos tamén. Bueno, eu creo que está ben. Estaban todas asinadas. Todas, sí. Bueno, estaban todas asinadas. Nos damos a mão. Pero nos poñemos porque tamén A ver, este César, arrímate aquí. Sí, señor. Aí. Sí, señor. Home. Sonríe cos ollos. Sí, porque co Eu vou peteiro non vai ser difícil. botei colonia nun ollo directamente. Chorando media mañana. A mí, mexerme para aquí e me de botar por aquí, sabes? Bueno, esto deixámoslo por aquí. Bueno, isto é intenso, porque onte, hoxe... Sí, sí. Mi madre de Dios. Ritmo, claro. Bueno, imos a comenzar, Acabamos de asinar pois este protocolo que eu creo que explicou uno concienzudamente onte Mosquera. Vamos a un ritmo vertiginoso porque desde onte que salimos en roda de prensa xa asinamos o protocolo que, en definitiva, consiste en que a Diputación posibilita a Diputación facer un estudo profundo tanto arquitectónico como de posibilidades de cara á utilización dos espacios construídos como museo de Pontevedra, porque inevitablemente o museo, a ver se hoxe me sale, o museo ten moitísimos fondos, por fin, e achádegos, que non están en disposición de expoñer e hai que estudalos en profundidade, etc. E, polo tanto, necesita unhas instalacións maiores para facer todo ese traballo de catalogación e, posteriormente, de exposición ante todos os cidadáns, non? E, polo tanto, neste protocolo se recolle, obviamente, as ideas que había para facer esa posibilitar, non? Ese estudo e catalogación dos fondos que están aínda sin expoñer, e que, ante a posibilidade de comprar Santa Clara, pois modificouse, en principio, o plantexamento que había, que era de construir unha edificación en Valdecorvos que servira para estes fins. Este protocolo vai a permitir que se estude a posibilidade de que a edificación existente ou posible que se faga en Santa Clara poida permitir facer eses estudos perto de todos os outros edificios do museo. Hai unha pequena discontinuidade, pero é prácticamente unha mazán enteira de edificios destinados ao Museo de Pontevedra, que neste momento ten do orden de 20.000, calculamos 20.000 metros cuadrados de edificados, e que con isto se podría ampliar a 25 ou 30.000. Decir, por exemplo, que o Museo do Prado ten 42.000 metros cuadrados. E nós estamos a falar de chegar a eses 30.000, co cual, de alguma maneira, implica que o Museo de Pontevedra, que nós consideramos que é o Museo Nacional de Galicia e estamos encantados de que este na cidade de Pontevedra, poida competir, non? E se fala, eu tampouco conozco en profundidade, pero é un dos museos máis importantes provinciais do Estado español, non? Polo tanto, eu quero agradecerlle á Diputación a súa disposición a estudar en profundidade e a invertir os cartos necesarios para poñer en valor o Museo de Pontevedra, do que todos nos sentimos orgullosos, non? Polo tanto, o Concello, que hai aínda uns anos, ou máis que uns anos, cando a congregación das Clarisas abandonou o museo, a nosa idea era incorporalo á cidade, pero era un soño, non? Un soño que se fixo realidade hai moi pouco tempo, polo tanto, isto nos posibilita asinar este convenio
para que logo a Diputación, con esta cesión que lle vai a facer o Concello, si efectivamente sirve para os fins que queremos, pois poida facer unha inversión potente de poñer en valor todo ese patrimonio histórico e tamén o seu espacio verde, que é unha forma de aumentar ou esponxar a cidade e de poñer para uso público dos pontevedreses todo un espacio tamén, en fin, que podría ter múltiples usos, independentemente dos usos museísticos. Por lo tanto, eu quero agradecerlle á Diputación que aceitara esta proposta que se fixo desde o Concello de Pontevedra e espero que sea unha realidade o antes posible. En principio, nada máis. Pasamos todo. Aí va. Bueno, voy a ser moi breve, pero sí que me gustaría, alcalde, que logo poidera decir algunhas palabras o vicepresidente, porque realmente quen leva moito tempo impulsando todo o que ten que ver co Museo de Pontevedra, porque é o responsable político, non, do funcionamento, e a min me gusta compartir as alegrías nas roldas de prensa, as tristezas non, pero as alegrías sí. Eu creo que hoxe é un día de alegría, de inmensa alegría, para a cidade de Pontevedra, dende logo, pero para todo o conxunto da provincia, pero moito máis aló. Eu creo que é un día de alegría para Galicia, porque certamente o Museo de Pontevedra é o museo provincial máis importante de todo o Estado, dende logo de toda Galicia. Non hai nada como este museo, nin que se lle poda comparar. Aí reside toda a historia de Galicia neste museo. Polo tanto, eu estou segura que todo o mundo está contentísimo. Aquí, en calqueira lugar de Galicia, non? Digo que é un día de alegría, pero tamén digo que a ninguén lle pode sorprender esta relación de colaboración que temos a Deputación de Pontevedra co Concello de Pontevedra, que a temos cos 61 concellos da provincia, pero con este concello tamén. Por lo tanto, a colaboración non lle sorprende a ninguén, porque levamos 7 anos colaborando dunha forma leal e polo ben da cidade e do conxunto da provincia. Tamén, por outra parte, ademais dun día de alegría, de que a ninguén lle ten que sorprender esta colaboración, tampouco a ninguén lle debe sorprender, non? E seguro que todo o mundo aplaude, non? Con moita satisfacción, que algo tan relevante como o convento de Santa Clara poida ser unha extensión para o Museo de Pontevedra, si este estudio que se vai a realizar, pois dice finalmente que é acaído para este fin, verdad? Por lo tanto, a mí me parece que nada desto sorprende, aínda que é moi grato, non? Fai moito tempo, non é novo, incluso antes de que o Concello de Pontevedra finalmente fixera o extraordinario esforzo e positivo esforzo de facer que o Templo de Santa Clara se incorpore como un ben público do que vai a ser propietario toda a cidadanía. Cando se iniciaron as conversas, xa o vicepresidente plantexou a posibilidade de falar co Concello de Pontevedra para ver a posibilidade de que fora unha ampliación do museo. Tanto, isto xa o levamos contado moito tempo, non é nada que contemos hoxe por primeira vez. Que estamos a facer? Estamos a firmar un protocolo que tamén é unha mostra do bo facer das dúas administracións, a través do cual se vai a avaliar a posibilidade de dedicar e incorporar o recinto conventual e o Templo de Santa Clara ao Museo de Pontevedra, facendo un estudio arqueolóxico e histórico. Por lo tanto, ter os datos científicos que avalíen que algo que é unha cuestión que temos clarísima, queremos que o Templo de Santa Clara sirva para ampliar o Museo de Pontevedra, que avalíen os estudios rigurosos que pode ser para eses fins, que eso é como hai que facer as cousas. E isto, pois, repito, nace de unha proposta, de un traballo de tempo ben feito, riguroso, como é habitual
no vicepresidente, e eu o teño que felicitar a ele, o alcalde de Pontevedra. O Museo de Pontevedra, certamente, precisa de unha ampliación. Non hai ningunha dúbida. Non hai ningunha dúbida. Ten, ademais, ese museo, ademais de ter moitísima obra de altísima calidade, de altísimo nivel, que é unha referencia nacional e internacional, pois é o que recibe todos os achádegos que aparecen en toda a provincia. Somos unha provincia tan rica, que cada ano aparecen novos achádegos e non hai espacio xa, non soamente para telos custodiados, sino tamén para que a xente poida disfrutar deles. Así que eu, como presidente alcalde, estou contenta, eu sí estou alegre, eu creo que esta é unha gran decisión, eso sí, teño que facer unha reivindicación, eu espero que recibamos fondos europeos, porque non creo que haxa ningún proxecto mellor, seguro que hai moitos tan bons como este, pero mellor non. Tamén que haxa fondos do Estado, porque este é un patrimonio que temos que conservar e que vai a ter patrimonio a conservar con patrimonio a conservar. Eu tamén espero que a Xunta de Galicia, moi particularmente, tamén achegue fondos para poder ampliar o Museo de Pontevedra, porque, repito, eu tamén creo que é o Museo Nacional de Galicia. Así que eu estou moi, moi contenta hoxe. Quero que diga algo o vicepresidente. A ver, vicepresidente. Mira que traballo en equipa, que traballo en equipa. Por si queda algo que decir. Bueno, sobre este asunto podríamos falar moito tempo. A ver, bueno, como todos sabedes, tuve a responsabilidade de levar adiante, non? Por, bueno, colaboración co alcalde, vamos, ao revés, o sea, colaborando co alcalde, proxectos francamente complexos, non? O sea, sacar adiante a rehabilitación da Pazo da Pedreira, sacar adiante a rehabilitación do Pitillo, as obras da reforma urbana, etc. E podo dicirvos que ningunha me parece tan importante nin tan complexa como esta. Levo anos con ela, vamos, con esta operación, evidentemente non eu só, non? Por exemplo, creo que a colaboración e o traballo que fixo Xaquín Moreda, non? Que está aí, creo que foi impresionante, e demais. Pero, bueno, digo, en canto a responsabilidade do museo e demais, non? E claro, hai moita historia detrás, non? Eu, ao fin e cabo, sei como funciona a Diputación, e teño que dicilo, dixo non, te repito, eu cando lle plantexei a presidenta isto, pois teño que dicir que, bueno, teño certos recelos que, claro, pódese dicir que isto, que, non, que si entonces a Diputación barre para Pontevedra, etc. Non, o sea que, digo, bueno, tiña certos recelos, certas dúbidas, non? Ao fin e cabo, cada un debe o que se debe, non? E leveime a grata sorpresa, que agardado por outro lado, pero tiña recelos de dicir, bueno, se é necesario, polo tanto, fagámoslo. O Museo de Pontevedra significa o que significa, a Pontevedra, se hai que investir en Pontevedra, pois invístase, non tanto para rehabilitar os edificios centrais como isto. Estamos falando de moitos millóns. Entre unha cousa e outra, pois acá estamos falando de 20 ou cousas polo estilo. O sea, que son cifras xa, ou 18, bueno, que sexa, pero que hasta que non haxe os proxectos non o vamos a saber, pero eran moitos cartos. Ben, con ese ok, o sea, con esa comprensión e participación e implicación, non, por parte da administración provincial, pois, bueno, fomos facendo todas as xestións que onte máis ou menos vos dixen varias, non? Está comentado con patrimonio, está toda unha serie de cuestións, está comentado no Consello Asesor, está non sei que, por exemplo, non fixen público cando se foi no Consello Asesor, que se foi hai meses, etc. O sea, que estábamos avanzando todo este traballo, non? E claro, o de que o Santa Clara vai a po museo, que en principio que Santa Clara é un museo, é visitable por si só, é unha peza, non é unha peza, varias pezas, non? Todo o convento que é un museo. Ben, esa idea é fácil tela. Outra cousa despois entrar ali, parte de vos entrastes ali,
E sabedes que hai que mirarse realmente por onde se entra, por onde hai toda unha serie de cousas que non son tan fáciles, que hai que mirar. Non? Eu repito, que Santa Clara é museo e estou convencido 95% de que vai ser útil para o museo, ca complexidade que teño para ser. Pero, bueno, temos que facer ese estudo e elevalo adiante. Non? Eu sei, dixo o presidente que todo o mundo se alegra, non? Eu sei que hai xente en Pontevedra que se amarga cando hai algo positivo en Pontevedra. Se amarga profundamente. Bueno, antes había, cando era aquilo do... cando eu recordo, non? Do franquismo, tarde franquismo, había aquela expresión dos da cáscara amarga, non? Que estaban rosmando todo o día e todo parecía mal. Non? Todo parecía mal. Pois siga vendo, non? Siga vendo en Pontevedra, en concreto, pois tamén, como non vai a ser. Ora, imixavos a hipótesis, que o Museo da Diputación está en Pontevedra, pero perfectamente o museo se necesita ampliarse ou incluso por funcionalidade, pois podría plantexarse abrir outras sedes. Non se plantexa, logo baixo a miña responsabilidade non se vai a plantexar, pero podía plantexarse. Por que non? Entonces, isto é algo do que fai cidade, en serio. Fai cidade, pero moi en serio. Non? O sea, ter este museo aquí fai cidade. Ampliar o museo fai cidade. Evidentemente, o Concello vai a colaborar e impulsar todo o que faga a cidade. Non? Creo que é a nosa responsabilidade e moi orgullosos de facelo. Estamos falando incluso o propio museo vai ser en superficie a maior adquisición que vai ter. O museo empezou con uns edificios pequeniños, pechados, sin ninguna horta, sin tal, non despois fixo o Ecidio Castelao. Isto ten máis superficie que todo o resto que ten o museo. Superficie de terreo, vamos, ten bastante máis. Entón, eu, sabedes que non son dado a cousas moi grandilocuentes, pero creo que é unha xestión na que temos que felicitarnos todos. Porque isto, temos exemplos en Pontevedra, non falta que se cite, por exemplo, como é o edificio que era de Facenda, temos exemplos por aí de edificios que están anos e anos mareando a perdiz, verdad, a ver que se vai fazer con eles, pero o certo é que non se fai nada. Este, pois, desde o primeiro momento se estuvo traballando para que o día seguinte xa ester os pasos para ir. Repito, se isto non é, se fora tan claro, se non houbera que facer o estudo, hoxe estaríamos falando dun convenio xa e definitivamente pasalo. Bueno, que máis? Pois dicía a ciudadanía que disfrute do que pode disfrutar agora, non vai haber esas visitas este fin de semana, vai haber máis visitas, vai haber visitas guiadas, e nós comprometernos por un lado e por outro a facer todos os esforzos para que canto antes eso este rehabilitado, máis para aproveitar e ter uns usos que creo que o máis digno que pode ter é o do museo. Vale. Preguntas, a ver. Vimos unha ronda de prensa na que o presidente do Partido Popular de Pontevedra, Rafael Domínguez, cuestionaba esa cesión, esa posible cesión de propiedade de Santa Clara ao museo, que le parecía un escándalo, que non habrá por parte do alcalde e tamén da presidenta provincial, porque literalmente dixo que lo que hace es un negocio, la que hace negocio es la presidenta de la Diputación y ella se lo queda gratis. Mira, a ver, eu decía na primeira intervención que era un soño que se fixo realidade. Eu, para definir claramente, eu creo que isto é a incorporación máis ambiciosa que nunca se fixo ao Museo de Pontevedra ao longo da historia. Por lo tanto, é moi importante para a cidade e a contraprestación da Diputación a respecto da cesión que o Concello vai a facer, si efectivamente vai pa diante este protocolo, consiste en gastar unha serie de cartos importantes na cidade, rehabilitando todo ese convento, tanto no aspecto arquitectónico como natural, que logo se vai a poñer a disposición de todos os pontevedreses, non? O sea, se vai potenciar
o museo que é un museo de todos os pontevedreses, da cidade de Pontevedra, obviamente, e tamén de toda a provincia. Non? E eu o que teño que decir ante posicionamentos dese tipo é que hai, o Partido Popular, concretamente, e o señor Domínguez, eu creo que é incapaz de alegrarse das cousas boas que lle pasan a Pontevedra. Esa é a definición que a mí me parece máis acaída. Incapaz de alegrarse das cousas boas que lle pasan a Pontevedra, porque isto, repito, é unha alegría absolutamente para todos e ademais xustificada na medida en que estamos a falar da incorporación de 13.000 metros cuadrados, de 5.000 metros construídos e da posibilidade incluso de ampliación dese espacio construído para que sirva as necesidades e as demandas que o museo ten para poder expoñer e poñer en valor todos os fondos, que son moitísimos, que o Museo de Pontevedra ten. Pois, non teño nada máis que decir. Non sei se, Presidenta, queres decir algo? Bueno, eu simplemente o digo con unha sonrisa e lles pregunto a vostedes, sinceramente, alguén pode tomar en serio unhas declaracións así? Non, verdad? É imposible tomar en serio algo así. E máis, eu dubido que dixera eso. É que non o podo creer. O sea, eu creo que nun coeficiente intelectual normal é imposible querer que alguén diga algo así. Non o podo creer. Claro, eu creía, de verdade, vicepresidente, creía que todo o mundo estaba contento. E que non entendo que alguén non poda estar contento con que se vaya a ampliar o Museo de Pontevedra. Hai alguén que non está contento con unha posible ampliación do Museo de Pontevedra, que sexa de Pontevedra e viva na cidade de Pontevedra. Mais aló, hai alguén que non poda estar contento en toda a provincia e en toda Galicia? É que eu non o podo entender, non? É algo que creo que debeu haber algún erro de interpretación, non? No que se dixo, non é posible que sexa así. E por último, é que o Museo de Pontevedra non é da presidenta, nin do vicepresidente, nin de ningún membro da corporación. O Museo de Pontevedra é da cidadanía, é un museo público para disfrute da xente, un patrimonio de todas e todos, que vai a ter moita máis capacidade de poder amosar toda aquela riqueza patrimonial que ten, e eu creo que de verdade. E máis, eu estou segura que, por exemplo, a Xunta de Galicia vai anunciar que se vai a poñer da parte do Concello de Pontevedra e da Deputación para permitir que se poida facer ampliación canto antes, adicando recursos, e que todas as administracións van a estar encantadas. Estou segura de que isto vai a ser así, porque eu creo que esta é das mellores noticias que ten tido. E repito, non só a cidade de Pontevedra, claro que sí, porque está aquí toda a provincia e toda a Galicia. O repito, toda a provincia e toda a Galicia. Creo que noticias como esta fai moito tempo que non temos, así que eu, de verdade, que me quedo coa alegría, me quedo con brindar, porque poidamos dar estes pasos para que siga sendo todavía máis grande do que é moi grande, o Museo de Pontevedra poida ser un orgullo para todas e para todos nós, e que máis pronto que tarde poida ser unha realidade esa ampliación. Eu hoxe brindo por eso, porque máis pronto que tarde a ampliación sexa unha realidade. Felicito de novo o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, que ademais é un home riguroso, ten dado mostras delo ao longo de moito tempo, por facer as cousas como hai que facelas. Así que eu estou contenta e ninguén me vai a quitar a alegría deste día e desta firma deste protocolo. Vamos por lá. Si non me... Dixen antes que hai quen é da cáscara amarga. Si non me falla a memoria, creo que en maio a diputada do PP, a señora Pardo, pois reclamou na Diputación
que isto fora para o museo. E agora parece mal. Eu supoño que pasado mañán cambiando de opinión outra vez, ou mañán, vai ti saber, porque desto, non? Primeiro iba a ser carísimo, non? Claro, iba a ser un atraco, despois, como non foi un atraco, entón sumámonos, vamos para a foto, despois xa a ver que se vai facer, agora que xa está claro que se vai facer, que estaba anunciado, pois sacamos isto. Pero claro, un pode cambiar de opinión todos os días a todas as horas, non? Hai xente especializada, a min costa bastante máis, pero bueno, xente especializada niso, non? Pero é que o Concello de Pontevedra ten por hábito, por costume, polo menos con este goberno, o intentar ter as mellores relacións e colaborar cas outras administracións para que en Pontevedra se faga a cidade. E temos varios exemplos en estes momentos en marcha, por exemplo. Entonces, a Consellería CEMATE atracounos cando nos pideu cartas para a estación de autobuses. A de Xustiza atracounos cando nos exixeu que compráramos ou nos pideu que compráramos terreos onde están os xulgados da Parda. Non? A de os Sergas atracounos cando nos pideu sobre 10, 12 millóns para facer Montecelo. Claro. Entón, que pasa? Só podemos facelo con a Xunta ou coas administracións do PP? É complicado. Incluso temos a Diputación ten nestes momentos o edificio administrativo, non? Porque o cedeu o Concello. Era do Concello. Ahora mesmo estamos cedendo a Consellería de Benestar Social, non? Para que faga a residencia aí na unidade 18. É unha práctica habitualísima. O Concello fai o esforzo hasta onde pode para facer cidade a través de actuacións de outras administracións. É habitualísimo. Creo que se me esquenten algunhas máis. Entón, agora resulta que iso. O sea, chegamos a cederlle a Diputación no seu momento, o actual edificio Castelao, un cacho da Rúa da Serra. Mais, podemos seguir, que tampouco é cousa nosa, que tamén se facía antes. O cuartel de San Fernando comprou no Concello e cedeu na Universidade. Entón, a que ven esta hora? En contra do que dixeron hai nada, en maio, Pensa que as hemerotecas, ao salir con presa, o que está claro é que hai xente que lle disgusta profundamente que haxa cousas positivas en Pontevedra. E xa intentar afear, salindo a correr sin ter lido o protocolo, non media hora antes de que comparezamos nós, xa é unha demostración, xa é unha declaración de intencións clarísima. Vamos a afear, non vai a ser que hai algo positivo, que a xente ve como positivo, que tal, non vai a ser que apareza como algo positivo. Vamos a afear, aunque sea contradicirnos, non? No caso de, contradicirse con todo o que dixeron antes, é igual. O asunto é afear. Eu que sei, toca. E isto é moi positivo. Moi. É un antes e despois no patrimonio pontevedrés. Hai moitas cousas de antes e habrá no futuro, pero isto é moi importante. Eu creo que quedou claro, non?